Buenas tardes a todas y a todos. Procedemos entonces, siguiendo el orden del día establecido. El primer punto del orden del día, acta anterior, correspondiente a la ordinaria del 15 de noviembre del 2017. ¿Algo que comentar, algo que objetar al respecto? Pues la damos por aprobada entonces. El segundo punto es informe del diputado delegado de Administración Provincial sobre la contratación del proyecto Conecta Ourense. Todos tenéis, todos los grupos, le di copia de toda la información del proyecto y también de lo que es el plan de movilidad del Ayuntamiento de Ourense, ¿no? Esto viene dado en el pasado pleno, el Bloque Nacionalista Gallego presentó una moción que dice que el presidente de la Comisión de Transparencia dé traslado de los grupos de toda la información. Tienen ahí toda la información, luego si quieren en ruegos y preguntas podemos hablar y hablar sobre el proyecto en sí. Si quieren alguna pregunta, en este caso el Bloque Nacionalista Gallego al respecto, también lo podemos hablar ahora si lo estima oportuno. No, bueno, aparte de agradecer o que nos traslade a información ou a documentación que ten, pues, non sei se nos podía explicar algunha cousa así de voz a respecto do proxecto, da documentación que nos deron e da noticia que salía daquela a respecto de que era un copia-pega de outro proxecto que xa existía, que pagamos a unha consultora 70 e pico mil euros, se non recordo mal. Entonces, en todo caso, aclarar tamén eses extremos. Pois sí, pois non teño ningún inconveniente en aclarar eses extremos. Aí teñen na documentación e as bases, nos guiámonos por un boletín oficial do Estado do 17 de novembro de 2015, que teñen todos a documentación, e é unha concurrencia competitiva, como din as bases, non? E no anexo 2 desa convocatoria, na páxina 108.099, di que la elaboración de una estrategia DUSI no debe suponer partir de cero. La mayoría de las entidades locales disponen de planes estratégicos actualizados, agendas 21, programas sectoriales, etcétera, que deben ser integrados al proceso. Esto lo dice el anexo 2 de la convocatoria. Y si seguimos viendo la convocatoria, el anexo 6 de dicha convocatoria dice, en los criterios de valoración, dice, la estrategia, si utiliza conocimientos disponibles y se basa en los resultados y en las prácticas existentes, tendrá una puntuación máxima de 2 puntos en este apartado. ¿Qué quiero decir con esto? Que nosotros, en este proyecto, siguiendo las bases de la convocatoria, decía que había que aprovechar todos los recursos existentes en el área de actuación. El plan de movilidad del Ayuntamiento de Ourense es un recurso público, que cualquier ciudadano que ponga en Google plan de movilidad del Ayuntamiento de Ourense lo tiene a disposición. Está colgado en la página web. Entonces, nosotros nos guiamos por estas bases de convocatoria, hicimos el procedimiento establecido y si tiene alguna duda más, pues no tengo inconveniente en explicársela. Si me queda la duda, entón, de cual foi o traballo que fixo exactamente a consultora? Pois mire, aí ten o traballo que realizou a consultora, teñen vostedes aí a documentación pertinente, que é este documento. Que este. Este documento que teñen aí, Estrategia Conecta Ourense, que este é o documento final da presentación do plan. O documento que vostedes están usando non é o documento final do proxecto, que é este, que vos lo dou copia para todos os grupos políticos. E outra cosa moi importante, que cando falamos de plagio, é cando tú usas algún comentario, algún párrafo, e non fas nin sinal da fonte, neste caso, non? Tienen ahí también un informe que pedí al vicesecretario general de esta Diputación, donde dice que en este proyecto se habla en diferentes páginas del plan de movilidad del Ayuntamiento de Ourense, en las páginas 63, en la página 116, en la página 117, en la página 119 y en la página 120. Y siempre, siempre haciendo mención al plan de movilidad del Ayuntamiento de Ourense, es decir, no usando párrafos sin hacer mención al trabajo realizado. ¿Alguna aclaración por parte del Partido Socialista, de Democracia Ourensana, al respecto? Que sepan que todos tienen la documentación, tienen los informes pertinentes y estamos para dar la máxima información al respecto de este proyecto y todo lo que consideren oportuno. Bueno, eu por a miña banda agradecer a eso, a documentación. En todo caso estudiaremos todo isto un pouco con máis detenimento. E se hai algunha cuestión ou tal, pois xa volveremos a plantexar. Por moi ben, pois a vosa inteira disposición. Por parte de algún grupo político máis, algunha aclaración? Pois todos procedemos a seguir o orden establecido según a orden da convocatoria. O terceiro punto da convocatoria desta comisión é moción de Democracia Ourensana relativa ás mocións cuya naturaleza ou efecto non sexan particulares ou específicas da provincia de Ourense. Cédolle a palabra ao propoñente da moción, neste caso, Democracia Ourensana. Hola, boas tardes. Bueno, como imagino que todos vostedes leron a exposición de motivos na moción, ademais é unha postura que resulta coñecida por parte do noso grupo, que sempre prácticamente non hai pleno no que non incidamos nesta idea que temos acerca de que as mocións plenarias deberían sempre ter como motivo, como obxecto, temas cuya incumbencia ou cuya competencia fora a prevista polas competencias da propia Diputación, pois, tal e como figura na moción, apoiándonos nunha reciente sentencia do Tribunal de Justicia de Andalucía, que lle deu a razón a un alcalde que decidiu retirar do orden do día mocións que non eran competencia da institución. Pois, bueno, a nosa proposta, que vou pasar xa a ler directamente, é pedir ao presidente da Diputación que rechace a inclusión no orden do día dos plenos de aquelas mocións cuya natureza ou efecto non sexan particulares específicas da provincia de Ourense. Moi ben. Gracias. Alguna intervención por parte dos grupos? Pois procedemos entón a votar esa dictaminar esa proposta. Votos a favor? Votos en contra? Abstencións? Bueno, pois, moitas gracias. Procedemos ao seguinte punto do orden do día. Mocións de urxencia, non me consta, señor secretario. E quinto, rogos e preguntas. Abrimos un turno de rogos e preguntas. Sí, eu teño unha pregunta. Sí. Supoño que corresponde nesta comisión. Outro día saliu na prensa o que se iba a facer ca posta en funcionamento. Bueno, non, está encendido, é igual, que se escoita. Digo que outro día eu vin na prensa que se quitaba a oferta pública de emprego desta casa. Dentro da oferta pública desta casa, pois hai algún posto en concreto que me chama moita atención. Un que é o do un técnico de un grupo político. Eu quero saber a que se debe esa situación, si esa situación é por algunha cuestión de legalidade ou simplemente é unha cuestión de outro tipo de accións que se toman desde esta casa, porque dende logo non me parece axeitado que dende esta casa se intente quitar unha oferta pública dun traballador dun grupo político. Vamos, é que me parecería o colmo. Non sei, ao mellor hai algunha cuestión legal que eu descoñezo. Se é unha cuestión legal, pois por eso quero que se me aclare. Ahora, dende o punto de vista formal pódeme parecer, dende o punto de vista ético non me parece lógico. Moi ben, pois infórmolle, sin problema ningún. Estamos nun proceso de negociación de ca mesa xeral, xa levamos dúas reunións neste caso, donde estamos intentando negociar o que é a oferta pública de emprego para aprobala antes de final de ano, e nos estamos limitándonos á legislación vixente, Lei de Presupostos do Estado, estamos mirando que son as prazas, non as persoas. Nos estamos guiándonos, cando se aprobe esa oferta pública de emprego terá os seus informes pertinentes, xurídicos, e nós non, o que dixen anteriormente, limitámonos ás prazas vacantes e as que temos que sacar por lei, por lei. Non estamos falando de persoas, neste caso. Contesteille que estamos, neste caso, sacando porque o exixe así a legislación vixente. Ben, pero eu insisto, eu non falei de persoas, falei de postos e falei dunhos postos específicos, claro. Os postos específicos son que cada grupo político ten persoas traballando, evidentemente, non son robots. O que sería grave é que dende a Diputación ao Grupo Socialista ou ao BNG ou a quen fose viñera unha persona da rúa, non para ahora, non digo para esta legislatura, sino para as que veñen e as seguintes, e tuviéramos un traballador que non corresponde á disciplina do grupo. Non vou entrar nese discurso, simplemente lle digo, por favor, que se informe, que se documente, que analice ben a situación e logo poderá comentar o tema. Non é todo así como está dicindo tan sinxelo. Hai persoal eventuais dos grupos, que eso é unha cousa, e outra cousa é persoal indefinido, que a legislación obriga a cubrir esas vacantes. Sí, por favor, por favor. Sí, A ver, igual eu. Hai unha diferencia, espera, perdona, Plácido. Hai unha diferencia sustancial entre indefinido e personal laboral fixo. Por suposto. Tamén yo digo, eh? Por suposto. Vale, porque os que estamos aquí tamén Sí. somos alcaldes e tamén temos ofertas públicas de empleo, sabemos as que quitamos e as que non quitamos. Eu non dixen eso. Digo, no, digo, sí, vostede dixo que xa sabemos que hai personal indefinido, que é unha cousa, o personal indefinido pois é indefinido hasta que o é, non ten por que ocupar unha plaza de personal laboral fixo, que son cousas diferentes. Vale, e as plazas as podemos quitar ou non as podemos quitar en función tamén, eu tamén podo quitar unha oferta pública de emprego. Outra cousa é que o faga ou non o faga no meu concello, porque recordo de que seguramente todos os que estamos aquí a situación dos traballadores, en moitos casos, é a mesma. Se queremos quitar unha oferta pública de emprego, teríamos que facer. Non nos obliga a lei a quitar unha oferta Mira, pública de emprego. para que Pregunto. evitar No, pregunto, mellor que, pregunto por favor, señor secretario. secretario, que está Confusión de conceptos aí que me parece. Claro, nos obliga a quitar unha. Por eso. Nacho, creo A que lle explicación está non dando- estaba ben dita, creo non que lle estaba ben está feita. dando voltas ao que é bastante máis sencillo, non? Senón que nos informe o secretario xeral, pero bueno, eu apunto fago algo, non? Vamos a ver, cuando a indefinición é administrativa, porque o dicta, pois, o órgano correspondente, ben sea o presidente ou por delegación o vicepresidente que ten esa competencia, é unha cousa. Se é por sentencia, é outra. E hai unha obligación de en 3 meses crear esa plaza e logo oferta de emprego. E iso foi unha sentencia na persoa ou no posto que vostede se refire, me parece que foi. De todas maneiras, que explico o secretario xeral, porque é distinto non é un capricho da casa, No. hai que facelo porque hai que facelo. Por eso, Digámoslo pregunta. así. É o que dixen. Buenas tardes. Vamos a ver, hay que remontarse al año 2010 para desentrañar lo que sucedió aquí, porque partimos de una situación que efectivamente es anómala, que es la existencia de personal laboral indefinido en un grupo político. Como resultado bueno, de una práctica errónea, en el año 1900, no sé si 96 o 97, falla la memoria, se contrató personal en régimen laboral para los grupos políticos, mediante contratos por obra o servicio. Algunos de estos contratos se reiteraban cada mandato, ¿no?, tanto para el Grupo Socialista como para el Grupo del BNG, que eran los grupos que contaban con personal en aquel momento. En el año 2010, creo recordar, a principios de 2010 o quizá a finales de 2009, una persona que ya no está, que está jubilada del Grupo Socialista, reclamó judicialmente que se reconociese su situación como personal laboral indefinido y por sentencia judicial se le reconoció dicha condición de personal laboral indefinido. Un poco a la vista de esta situación se trató de regularizar la situación. Con el personal del grupo del BNG se regularizó, se partió de que había habido un error administrativo del año 1996 y de que efectivamente, al margen de que pues si aplicábamos la presunción laboral de indefinición de los contratos de los trabajadores, todo el personal, la persona que había obtenido esa declaración judicial y el resto, los otros tres empleados que había en aquel momento, obtendrían esa declaración, se partió de la idea de que realmente no era esto, ¿eh? Esto fue un error que se cometió en su día, pero que realmente este personal tenía que tener un régimen propio de personal eventual. El personal del grupo del BNG aceptó esa condición, renunció a sus contratos, que se rescindieron por mutuo acuerdo, y al día siguiente de renunciar a sus contratos se les nombró como personal eventual, que es la situación que tienen al día de la fecha. La otra persona que había en el Grupo Socialista se jubiló, por tanto, pues, digamos, ya no se, ese problema desapareció y quedaba una única persona en el Grupo Socialista en aquel momento que reclamó, no llegó a la vía judicial, sino que reclamó en vía administrativa. Se le reconoció la condición de personal laboral indefinido, no fijo, no por sentencia judicial, sino por decreto del entonces presidente de la Diputación, previo informe mío, y yo es que en mi informe no podía decir otra cosa que es que había que reconocerlo laboral indefinido porque su compañera había sido reconocida laboral indefinida por una sentencia un par de meses antes. Era absolutamente idéntico el caso y si hubiéramos ido al juzgado, pues aparte de gastar en abogados, no hubiéramos obtenido otro resultado, ¿no? Y entonces se le dio la razón en lo que esa persona reclamó, que era obtener la condición de personal laboral indefinido no fijo. Bien, eso tenía una consecuencia y inmediatamente la Diputación modificó la RPT y creó un puesto y una plaza de personal laboral fijo en plantilla para el Grupo Socialista. Creó dos en aquel momento, ¿eh? Después, cuando se jubiló la otra persona, pues se amortizó una de ellas y se reconvirtió en plaza de personal eventual. Y pasaron los años y no sucedió nada porque en los años que sobrevinieron, a partir del año 2011, pues las leyes de presupuestos generales del Estado sucesivas restringieron notablemente la oferta de empleo público, de tal manera que las plazas para consolidación de empleo o para conversión de personal laboral indefinido en fijo computaban en la tasa de reposición de efectivos, que era además muy estricta, o extraordinariamente estricta, ¿no? En ese contexto, claro, no se pudo convocar esa plaza, como tampoco otras ocupadas, por ejemplo, pues por personal interino. Este año, la Ley de Presupuestos del año 2017, por primera vez establece que las plazas para procesos de, o sea, para conversión de personal laboral indefinido en laboral fijo no computan para la tasa de reposición de efectivos y que, por consiguiente, se pueden convocar. Pero no solo es que se puedan convocar desde la perspectiva de la Ley de Presupuestos Generales del Estado, sino que, digamos, al desactivarse las restricciones de las leyes de presupuestos, se activan las normas ordinarias de oferta de empleo público que casi teníamos olvidadas en la práctica después de tantos años de restricciones a través de la ley de presupuestos. Y estas normas, claro, obligan, en el caso de las plazas de personal interino hay que incluirlas en esa oferta de empleo público o en la siguiente, y en el caso de las plazas de personal laboral indefinido, a incluirlas también en la oferta de empleo público. En este caso, además, es que hay dos vías con la Ley de Presupuestos Generales del Estado por las cuales esta plaza podría o debería entrar en la oferta de empleo público. Es cierto que no es una plaza de personal laboral indefinido declarada estrictamente por sentencia, porque se declaró por resolución. No es la única que Perdona, se Paco. Sí. Pero Perfecto. Ese concepto é importante. No, pero por favor, No, es importante, no es el único caso porque en el área de bienestar también teníamos algún personal laboral indefinido por sentencia. Después de tres sentencias llegó alguna reclamación más y, como era el mismo caso, tampoco fuimos al juzgado, sino que se declaró por resolución. En todos esos casos hemos considerado que esas resoluciones administrativas que se basaban en una sentencia inmediatamente anterior de un caso idéntico eran equiparables aplicando el principio de igualdad. No íbamos precisamente a quien ha obtenido esa condición vía sentencia darle un trato distinto que a quien lo ha obtenido aplicando el criterio de esa misma sentencia, porque estaríamos introduciendo pues una discriminación. Al margen de eso, es que en este caso, además, aun si no se aceptara este argumento, entraríamos por la tasa de reposición de efectivos de las plazas que llevan ocupadas de forma ininterrumpida desde antes del año 2005, que Que también es que también lo obliga. Que también es el caso. Es decir, que por dos vías podría entrar en ese concepto. Y claro, lo que no encontramos, que evidentemente cuando se elaboró la oferta de empleo público de esto éramos conscientes todos, ¿no? La manera de exceptuar, es decir, de dar un trato diferente a quien, digamos, jurídicamente se acogió a un determinado régimen. Si se acoge a un determinado régimen, se tiene que acoger a él con todas las consecuencias, ¿no? Es decir, esa plaza quedó configurada como del personal laboral porque alguien reclamó ser personal laboral y, por tanto, ahora tenemos que aplicarle las reglas propias del personal laboral. Es una cuestión de coherencia jurídica. Ocurre que ese efecto se enmascaró durante estos años por la congelación de las ofertas de empleo, que impedía convocarla. Se debatió en un pleno suficiente. Sí, esto fue, bueno, se debatió en un pleno, se debatió, el tema llegó al TSJ de Galicia en su día también, es decir, eso, y es lo que puedo decir, claro, lo que no veo yo es la manera de excluir, de dar un trato diferente a una plaza que, al margen de esa cuestión de que sea un técnico al servicio de un grupo político, está en el mismo régimen, en la misma situación que las otras que sí se someterán a ese proceso de consolidación de empleo. Porque él quiso estar. Sí, bueno, esto arranca de una reclamación Porque suya. él hizo una reclamación. Entonces, digamos todo, ¿eh? Bueno, Otros no le hicieron, no están. Ben, Plácido, Plácido, eu, despois da explicación larga e extensa, non me vou poñer aquí a debatir eso. El quiso estar. Eu tamén sei o que se facía a veces cos grupos políticos e as amenazas que se facían sobre o personal. Deixémolo aí. Eu o sei, eh? Eu tamén sei moito. Eu tamén o sei. Eu tamén, bueno, eu son moi veterano entón, aquí, eh? por eso, Plácido. Sei moi veterano. Non digamos, a situación sabes perfectamente cal é, que o explicaba o secretario dende un principio, e a situación hoxe non é para nada. Eu creo que ademais estamos falando de persoas que seguramente cando salga eso nin siquiera van a estar, nin siquiera vamos a estar aquí. Por eso eu estou defendendo ao grupo, non estou defendendo nin a unha persona nin a outra, porque hai unha cousa, volvo a dicir, a esa persona que está falando seguramente cando isto sexa efectivo non estexa aquí. Vale? Entón, eu volvo a decir que hai unhas excepcións, claro que as hai, con respecto a certas cousas, porque o mesmo que fixemos un acordo porque outro personal, non me digades a min, Paco, eu tamén sei o que se fixo despois co personal que entrou a maiores deste personal que temos, e chegamos a ese acordo de que fora un personal laboral, ou perdón, un personal que fora eventual e que rematara ca legislatura. Eso vai acontecer despois, e acontece con este personal novo que temos, porque a partir de aí non se sabe se si na seguinte vamos a ter catro ou vamos a ter dous ou vamos a ter ningún, porque dependerá tamén do reparto de forzas que teñamos. Explícome. Eu creo que eso é por o que eu pregunto, e por eso digo. Por as persoas en concreto, a min, volvo a dicir o mismo, eu non vou estar aquí. Ahora, si lle queda, aínda que eu podo entender legalmente o que decides, pero o que lle quede, cando xa se sabe que ahora o acordo que hai por parte dos grupos é totalmente distinto. Eso foi unha situación que se produxo, eu non lle vou dicir quen ten a culpa ou non, como dice Plácido, aquí todos sabemos moitas cousas, pero tamén foi unha situación que estuvo errada desde un principio, como decía Paco, eh? Errada desde un principio co personal dos grupos. Entón, eu creo que os acordos de caballeros uns cúmplenos e outros non. Bueno, vamos deixar así. E tú sábelo tamén. Sí, Plácido, pero tamén sei as presións que se sufrían nunha época determinada, tamén as sei. Bueno, e os acordos tamén sei Ignacio, eu creo que a resposta está dada, ¿no? Sí. Se queres máis información non hai ningún inconveniente e nós seguiremos negociando a semana que ven, a semana que ven tenemos outra mesa xeral, estamos negociando e noso criterio témolo moi fixado, pero para todo o mundo igual. Sin diferenciacións para nadie. Nesa mesa está o señor secretario, está Plácido tamén nesa mesa xeral, e o criterio é uniforme para todo o mundo. Para todo. Sin exclusións de ningún tipo. Eu non teño ningún problema. Pois xa digo, a min. Probablemente ni me afecte ni a persona que este. Está ben o teu argumento, paréceme ben que teña. No, é que eu creo que a información, eu creo para rematar, porque creo que non vamos ahora No, non decir, vamos a tal. Para rematar, creo que a exposición está feita, e se tes algunha dúbida máis podemos informarse. Sí, solo teño unha. Pero ao respecto a eso, que quede ben claro que o criterio é uniforme para todo o mundo Solo igual, teño unha. basándonos na legislación vixente. Solo teño unha. Primeiro, independientemente de que eu o argumentario legal non o discuta, según entendín, Paco, non é obligatorio facelo. Non sería obligatorio, ou sí? Sí, por los dous vías, iso. A segunda pregunta dentro desa cuestión obligatoria. E se non hai orzamento do Estado? Pregunto, teñen algo que ver? Como se non Se hai? non hai orzamentos do Estado? Se non hai lei de orzamentos do Estado, se non houvese lei de orzamentos do Estado, Pregunta. neste caso hai, porque do ano 17 é oferta de emprego público do ano 17, e se non hai lei de orzamentos do Estado tamén, porque se non hai lei de orzamentos xerais do Estado, non hai tasa de reposición de efectivos, non hai límite. De feito, No, son non sei, preguntas no, xa que por de outra feito, cousa, o señor presidente pode dicir que eu lle dixen a principios de ano que podía facer a oferta de emprego público que quixera. Porque non había estamos lei de limitados. orzamentos xerais do Estado nese momento e esas limitacións Esperamos. non se prorrogan, eran específicas do ano 16. O que pasa é que había un criterio de seguridade xurídica. E, vale, aprobamos en abril unha oferta de emprego público libre, discrecional, é dicir, coas decisións que toma a Diputación sobre as súas prioridades, e despois atopámonos que cando estamos empezando a executala nos hai unha lei a que temos que adaptarnos polo medio e montamos un follón jurídico, se me permite unha expresión, importante. Vamos a esperar a ver se hai lei de orzamentos do Estado. Se non hai lei, é dicir, o que posibilitou, por así dicilo, que non se sacara antes esa plaza foron as sucesivas leis de orzamentos xerais do Estado o limitar as ofertas de emprego público que nos impedían convocar esas plazas, é dicir, tanto as ocupadas por interinos como as ocupadas Está claro. por persoal laboral indefinido. Pois estupendo, aclárasme a min tamén a situación porque a ver si vos poñedes de acordo, digo, entre vos, porque a mí non me decían eso no meu concello, por exemplo. Sei, Eu tamén no. a mellor teño interés en Hai quitar unha discusións, oferta pública de emprego. Claro que hai discusións. Hai artigos publicados en revistas especializadas sostendo isto que te acabo de dicir, eh? Sí. No, sí. Eu tive tamén moitas discusións. Si hasta chegou que Por eso nos queremos aprobar antes de final de ano. No, Que a si a mellor todos temos interés en quitar unha oferta pública de emprego. Vale, algún rogo, algunha pregunta máis? Por moitas gracias a todos e boas tardes.